de Montes de Salcedo recuperou a posesión legal do seu monte. Este feito histórico deu lugar ao comezo dunha nova etapa na xestión do monte, unha etapa chea de retos, esperanzas e ilusións. Na primeira roda de prensa que fixeron os veciños de Salcedo, entonces como Comisión de Afectados pola Franxa de Seguridade, o 6 de novembro do 2008, dicíamos, ao final, que queríamos deixar claro que este conflito o íbamos a gañar, que tiñamos todo o tempo, o noso e os dos nosos descendentes, que Salcedo xa toreara algúns bravos e que este non tiña máis cornos. E rematábamos a nosa intervención dicindo que non tiñamos armas, pero tiñamos a razón. En un Estado de dereito democrático, a razón debía impoñerse. Penso de que estas afirmacións, a día de hoxe, case se cumpriron ao 100%. En xunio do 2009 se deroga a orden do Ministerio de Defensa, deixando liberado o 80% da superficie do terreno afectado e a totalidade das casas dos veciños. A nosa valoración, como non pode ser de outra maneira, é de satisfacción unánime na parroquia. Tiveron que pasar nun caso 113 anos e noutro 45 para haber cumprido este sono. Ben é certo que neste longo período de ocupación militar foron quedando atrás dúas xeracións de homes e mulleres que viviron do monte e para o monte sin poder pisalo con inteira libertad. Con esta sentencia se está facendo xusticia respecto ao recoñecemento legal da propiedade do terreno, pero nunca será compensado o sacrificio e as privacións que estas xeracións tiveron que padecer por verse privadas da súa fonte de recursos máis importantes para a súa subsistencia. A importancia de reconocemento por unha xuez que sentencia co Monte de San Martiño foi, é e será dos veciños de Salcedo. Eso nos vai permitir pisalo con orgullo, cuidalo con respeto e defendelo como nunca para non volver a perderlo. Esta é a historia desa aventura comunitaria a prol da restauración e valorización do Monte Comunal de Salcedo. A crónica de 15 anos de traballo intenso para devolverlle ao monte o protagonismo que nunca debeu de perder. Para iniciar o proceso de xestión, lóxicamente elaboramos un plan de traballo que nos levara a elaborar un proxecto multifuncional que contemplara os distintos traballos que había que facer no monte para que chegara a ser un monte sostible e multifuncional. Tendo claro que había que facer un proxecto, este tiña que marcar unhas liñas de actuación que eran fundamentales e necesarias para poder lograr os obxectivos finales. Unha das liñas de actuación sería, como digo, a xestión da propia comunidade, con criterios de asistencia, de debates, tanto nas xuntas rectoras como nas asambleas, atraendo a veciñanza a participar, a colaborar e a ser cómplice dos traballos. A segunda línea de actuación, lóxicamente, polo que herdamos, pois trataba de recuperar a superficie roubada na ditadura, que estamos a falar de 180 hectáreas, a maioría ocupada pola base militar, e outras por particulares que, bueno, pues sempre pretenden usurpar un terreno que non é deles. Para eso, para ese proxecto, ese traballo, lóxicamente, hubo que apelar aos servicios xurídicos, leválos pola vía judicial, outros pola vía administrativa, e tamén tratando de que todo isto fora axudado por unha loita democrática da propia veciñanza, axudada incluso por moitos ciudadanos e outras entidades
que levaron que hoxe, pois eso, hayamos recuperado, como digo, 180 hectáreas de terreno que non foran roubadas a veciñanzas. Nos ben, eso, é que o vayan poñendo canto máis mellor, mellor. É que non volvan é verdad. A coller, nin volvan a botar mandeles nadie. Eso. Ahora é de aquí e é de aquí. Este monte é de Salcedo e ten que seguir sendo de Salcedo. Nos herdamos esas 205 hectáreas, pero a documentación existente neses momentos pois non existía. A documentación que nos atopamos pois era a que lle chaman a carpeta ficha, que é un documento feito sobre unha foto aérea que non é capaz de identificar a superficie en base a unha topografía do terreno nin a unha medición. E entonces tuvemos que elaborar o que nós chamamos un proxecto de memoria técnica de toda a superficie comunal a través de técnicos en esta materia e tamén, unha vez feito esa topografía, pois colocar os marcos identificativos para que a veciñanza e os lindantes pois superan que a partir desa línea pois era unha propiedade comunal. Isto creo que foi un dos traballos máis importantes porque ahora mismo calquer comunero pode identificar perfectamente cal é o seu monte e onde está e que superficie ten. Bueno, un dos traballos máis complexos e posiblemente máis costosos foi a recuperación da orografía do terreno, fundamentalmente no Monte San Martiño. Bueno, estamos aquí no Monte de San Martiño, nunha zona que intentamos, como se ve pola máquina que está ao fondo, restaurar, poñer un pouco en valor, porque, como se pode observar aquí, o que nos atopamos é unha verdadeira desgracia do monte. O sea, medioambientalmente, os militares que ocuparon este espacio durante máis de 50 anos, pois deixaron un verdadeiro montón de trapallada que non hai por onde collelo. A cuestión de que esta xente destrajou o monte e agora a comunidade de Montes está gastando uns cartos que moitos dicen que queren facer unha chá de cousas como o Ministerio paga o alquiler do monte e pensan que os cartos que se van a comer e os cartos para poñer o monte en valor, o monte das 100 hectáreas que queda para os veciños, para poñelo en valor, o cálculo máis ou menos que hai feito non chegan 2 millóns de euros. E a xente, como hai un canon do que hai, pensan que a parroquia que se vai facer rica, e a parroquia non se vai facer rica, porque a parroquia falle falta de 10 a 20 anos para poder poñer o monte como estaba hai 50 anos. Eu solamente quería decir de que a Comunidade de Montes está facendo unha gran labor, e a ver se desta o monte colle validez como era antes. Aquí, alá nos 70 e tantos ou 80, a xente tiña moitos animales, viños a pastorear ao monte, viño o toxo, viña a leña. Do monte axudábanos moito a vivir, que antes tiñamos moitos animales, que agora non se mira nada, non hai vacas, non hai ovellas, non hai nada. Nós tivemos un rabaño de ovellas, e moitos animales, vacas e bois.
sí. Viña coas vacas para o monte, e de paso aí xa tiña o lume e apañar tuxiño para levar. E ir lavar a Fonte da E Plata ir la- coa tina da roupa Coa de paso. tina de roupa a Fonte da Plata. E embaixo ao fondo do río algo tamén, pero arriba na Fonte da Plata. Sí. O cuartel contratou unha empresa, fixeron todo alrededor do monte, entre propiedades e monte, un cortafuegos. Ese cortafuegos, según eles que era un cortafuegos, era mentira. A xente douse cuenta máis tarde de que sacaron terra do monte e botarona sobre as propiedades para que as propiedades todas que salían hacia o monte, porque todas as propiedades en Galicia que testan co monte hai un camiño, eso en calquer sitio. Aquí eles invadiron eso para que a xente non podera acceder ás súas propiedades, xa todo era deles. Debido á acumulación de terras, de noiros que fixeron para o apantallado do antigo campo de tiro, onde se meteron miles, non digo millóns, pero miles de camións de terra que viña dos traballos da AVE. Donde hubo que achandar buratos de máis de 30 metros de profundidade de terra que se levou para a base militar e quedaron aí como escombreras. E podemos dicir que actualmente se recuperaron sobre unhas 6 hectáreas de monte que estaba totalmente, eran como barrancos inaccesibles a calquer tipo de actividade silvícola. Aquí temos que pensar de que no monte que fora un campo de maniobras, pois había instalacións como que chamaron no seu día Aldea Gana ou o poblado urbán, que hubo que desmantelalas. E eu creo que este foi un dos grandes proxectos que, ademais, fixémolo pois, tratando de conveniar con empresas para que o coste á comunidade fora o mínimo, e podemos dicir que prácticamente aí sí a comunidade foi moi... O sea, este proxecto, se ben era, como dicía, moi complexo, non foi o máis costoso para a comunidade. Aquí temos que dicir que atopamos, como digo, 205 hectáreas que temos agora, pois con 7 hectáreas de mimosa, totalmente tupida, apenas había acceso para pasar incluso animais, nunha distancia de 100 metros non se podía pasar dun camiño a outro. E tamén moito eucalipto pegado ás casas, que non sei como non se quemaron as casas nos incendios. E aí hubo que ir pouco a pouco neste período de 10 anos, pois tratando de eliminar as invasoras, en mimosa e eucalipto. Ir repoblando
naquelas superficies as especies máis axeitadas, tratando de buscar as que se adaptaran mellor ao terreno. Por exemplo, nas zonas de ribeira, pois se plantaron árboles de ribeira como bidueiros, freixos, carballos. Nas outras zonas se plantou castiñeiro. Podemos dicir que temos hoxe posiblemente uns 10.000 castiñeiros plantados, maioritariamente de madeira, pero tamén de froito. Logo se plantaron carballos, se plantaron hayas. Se repoblou todo. Hoxe, pois, podemos dicir que temos unha superficie, tanto no monte principal como nas outras parcelas, pois totalmente con árboles autóctonos, sostibles, e que pensamos que agora mesmo xa que levan algúns 8 anos plantados, pois xa son sostible, ou chanxe sostible, porque xa non hai prácticamente debaixo máis que un césped casi de erva para os animales que andan polo monte, que tamén recuperamos en ese aspecto moita fauna. Por exemplo, aquí non había prácticamente animales, hoxe hai conexos, hai perdices, e anda algún gando, bueno, a veces pois solto, que non sempre fai ben a natureza. Unha das liñas máis significativas de actuación da Xunta Rectora da Comunidade de Montes xa dende o seu inicio foi a posta en valor do patrimonio. E non me refiro só ao patrimonio natural, do cal xa se falou, coa restauración do monte, a recuperación de frondosas e a eliminación de invasoras, sino tamén o patrimonio cultural. Refírome ao patrimonio arqueolóxico, etnográfico, incluso o patrimonio inmaterial e o patrimonio histórico, non? A memoria colectiva da parroquia. E incluso o patrimonio etnográfico foi obxecto de actuación. Refírome, por exemplo, a limpeza de levadas, a recuperación de mananciais, tamén a recuperación de pozos de regadío, como poden ser os pozos dulces ou os pozos de aflaires. Foron algunhas destas actuacións en canto ao patrimonio etnográfico, xunto coa colaboración por parte da Comunidade de Montes coas iniciativas veciñais que se desenvolveron nestes anos para a restauración e recuperación dos muiños de herdeiros, dos diferentes muiños de herdeiros que hai na parroquia, non? Podense citar pois, as actuacións nos muiños do Outeiro, do río do Outeiro, ou as actuacións tamén de colaboración na restauración dos muiños da Cancela, e os últimos que se acometeron e que se colaborou dende a Comunidade de Montes a través de parte da financiación foi a restauración dos muiños do Batán.
Temos que dicir que prácticamente nós atopamos o monte sin acceso, nin siquiera para as persoas, os camiños estaban totalmente abandonados, facer camiños todos lindeiros, sendeiros, pontes, bueno, foi un traballo, pois eu diría que tamén un dos proxectos fundamentales, donde antes apenas había accesibilidade a andar por el. Hoxe pois hai rutas de sendeiros donde pois pasean a veciñanza, pasean os cidadáns, pois a veces andan pois 2.000 personas. Este foi un gran traballo de recuperación do patrimonio, pois non podo agora cuantificar exactamente, pero podemos dicir ao mellor máis de 10 kilómetros de camiños e sendeiros que se fixeron no monte novos e a recuperación de outros que estaban totalmente abandonados. Estamos aquí a Xunta Rectora da Comunidade de Montes poñendo un puente aquí para o roteiro e máis para darlle servicio para pasar por riba do río e bueno, temos un pouco de problemas con xente enferma, pero bueno, estamos aquí lidando un pouco a ver se damos acabado o puente hoxe. Bueno, estamos no puente das Frairas porque pasa sobre o río das Frairas. Bueno, e aquí chama das Frairas porque están os pozos ali e tal, que sería a ponte o río do Batán, máis ben, que é o que enlaza desde a Fonte da Prata para baixo. O único que había é que o camiño está feito agora de novo, había un vello moi antigo do carro das vacas e agora fixose porque senón aquí non se pasaba, isto estaba cheo de silvas e de maleza e de todo. Agora mírase que anda un pouco máis limpio, e entonces por iso se prepara un pouco todo isto.
nós cando chegamos no 2010 no monte principal non había ninguna fonte botando, o sea, non había agua, o regato chamado Cubela e noutras zonas os fraires pois apenas levaban agua no inverno e no verano prácticamente estaban secos. Hoxe temos instalados pois 5 fontes no monte. O regato este, bueno, pois leva agua, lóxicamente, pois agora mesmo estamos no mes de xuño e leva agua para moer 2 muiños. Eso é debido precisamente a sacar todas as invasoras das zonas dos acuíferos e tratar de manter limpios os mananciales e tamén, bueno, pois a agua tratar de controlala a través de nas fontes para que non a agua este retida para atrás pois acuíferos e non te la a sangrar como se fai normalmente. Durante o proceso de loita xurídica pola recuperación do monte, xa se comezou con un proxecto en colaboración coa Comunidade de Montes de Lourizán e a de San Xulián, que foi a creación do Espazo Natural e Arqueolóxico dos Sete Camiños, un roteiro circular que intentaba articular todo ese patrimonio cultural que atesouran estas 3 parroquias. Xa, posteriormente, coa posesión plena do monte, acometéronse diferentes labores, diferentes proxectos. Un consistiu na cesión temporal do Monte das Croas para a súa excavación por parte do Concello de Pontevedra, a súa excavación arqueolóxica do castro que temos na parroquia, un dos 2 castros que temos na parroquia. Tamén se puxeron en valor as estacións de arte rupestre, os petróglifos que temos no noso monte comunal, sobre todo o Outeiro das Mouras, coa limpeza do espazo, a sinalética, o seu vallado para a súa protección, tamén cos petróglifos das apañadas. Para apoiar todas estas iniciativas de valorización do noso patrimonio, un dos proxectos quizáis máis ambiciosos que se levou a cabo foi o de creación dunha réplica dunha aldea neolítica para constituir un recurso didáctico, un recurso formativo que nos permitise explicar como foi esa ocupación e esos usos do monte, do noso monte comunal, dende a prehistoria, en este caso, dende o momento en que os seres humanos nos facemos sedentarios e empezamos a explotar o territorio e os recursos a través da agricultura e da gandeiría. Por eso se construiu esta réplica de aldea, seguindo técnicas de arqueoloxía experimental basada en o rexistro arqueolóxico que existe sobre este tipo de construcción na arqueoloxía galega. Estamos construindo unhas cabanas prehistóricas. Levamos aproximadamente dende o día 20 de xunio ata o día de hoxe. O traballo consiste, previamente se fixeron unhas sondaxes valorativas o ano pasado
para que a Dirección Xeral de Patrimonio nos dese autorización, entre outras administracións. Unha vez feita o traballo de campo e a memoria pertinente, se veu que a zona non tiña interés arqueolóxico, polo tanto a promotora contou cos permisos necesarios en materia de patrimonio. E, como vos decía ao principio, sobre o 20 de xunio empezamos os traballos primeiros de desbroces, desterres con maquinaria para decentar un pouco o terreo, e a continuación replanteamos con topógrafos as cabanas e o peche do sebe exterior. Inmediatamente despois comezamos xa a construir as cabanas, empezamos por aquela dali, circular, que ten sobre 5 metros de diámetro, instalando como se facía na idade do bronce, por comparacións arqueolóxicas, buratos de poste e poñendo postes de castiñeiro, simplemente calzándoos coa pedra da zona e con arxila que tamén hai aquí, xabre, perdón, que tamén hai aquí mesmo na contorna. Despois, unha vez feita e replanteada esta inicial, continuamos con esta oblonda que ten sobre uns 12 metros de longo por 5 de ancho, que están aquí ao meu fondo, e despois estas dúas que son un poquinho máis pequenas, tamén circulares, aproximadamente de 4,50 cada unha. A semana pasada comezamos a facer o entablillado das paredes, enchelos de palla, e a continuación empezamos xa cos tellados, como podedes tamén ver aquí ao fondo. Todo é castiñeiro e abeleira o que se está empleando, non hai outro tipo de madeiras. Pretendemos mañán, ou como moito pasado, empezar co pallabarro, para empezar a darlle consistencia ás paredes. Previamente tamén está hoxe un compañeiro aplicando un produto xilófago e ata aquí. O peche aproximadamente, que están aí os compañeiros rematando, vai ter en torno a 220-240 metros cuadrados. Se están instalando estacas tamén de castiñeiro máis ou menos de 1,20 m, se clavan aproximadamente 40 centímetros no terreo e tamén se calzan o mesmo método que nas cabanas. As cabanas, por certo, os postes teñen aproximadamente 3 metros e os clavamos sobre 80-90. Logo se fará un trenzado con abeleiras de aproximadamente 3 centímetros de gordo, porque senón non damos xogado con elas. Previamente se meten en auga para que sexan máis flexibles e levarán sobre 15 fiadas de abeleira. En total estimamos uns 3.000 metros lineais de abeleira para o sebe. Tamén aquí onde están as pedras, aí atrás, esa morea, se vai a facer un peche para o gando, aproximadamente duns 30-35 metros cuadrados, tamén co mesmo material e coa mesma metodoloxía. As cobertas vamos a empregar xesta, tamén recollida por aquí da zona. Estamos agora no momento idóneo para instalala, porque non está excesivamente aberta. O único que se usa de época contemporánea son os clavos, que sí que se están usando clavos para clavar a madeira, e aramio para enganchar os feixes ou os mollos de xesta, dos cales estimamos que vamos a facer máis de 5.000 mollos. Se pretende facer tamén un alxibe, efectivamente, e seguramente algún silo, pero aínda temos que decidilo co director de obra, o arquitecto Marcos Pérez, e cos clientes, coa Comunidade de Montes de Salcedo. A réplica da aldea neolítica sitúase moi perto dos petróglifos do Outeiro das Mouras e moi perto de onde estaba a Mámoa de Louredo, hoxe en día desaparecida porque sobre ela se construiu aquela aldea afgana. Este era posiblemente o lugar onde habitaban esas poboacións, pois hai 5-6.000 anos de antigüedade no comenzo da Idade dos Metais, que é a cronoloxía na que se situaría a réplica desta aldea.
de forma que hoxe en día contamos con un recurso didáctico para a xente que veña ao lugar e coñeza pois, como eran esas formas de vida xa na prehistoria, como decía, no momento en que os seres humanos empezamos a explotar os recursos, a agricultura, os recursos forestais e os recursos da gandeiría habitando nun monte que hasta a actualidade foi e sigue sendo unha fonte de ingresos para a parroquia de Salcedo. Todos estes proxectos de posta en valor do noso patrimonio permitiron ao final integralos nun proxecto marco que é o proxecto de creación do Parque Etnoarqueolóxico do Outeiro das Mouras, donde se pode visitar todo ese patrimonio arqueolóxico valorizado, ese patrimonio etnográfico, ese patrimonio natural e ademais disfrutar dunha serie de servicios, de infraestructuras que se foron elaborando, como poden ser roteiros, como poden ser mananciais, fontes, merendeiros, lugares de descanso, bancos, que ao final facilitan que o visitante que se achega aquí ao Monte Salcedo pois poda coñecer todo este legado cultural e natural da parroquia e disfrutalo nun entorno recuperado, conservado e vivir plenamente pois, esa experiencia de contacto coa natureza e de coñecemento cultural do noso pasado.
eu como presidente da comunidade e creo que os outros membros e os demais veciños debemos estar orgullosos deste desenvolvemento que se está a facer, de como se está vendo o monte de outro xeito e esperando que no futuro os que veñan, os que teñan que coller o relevo deste proxecto, pois o continúen para que dentro duns anos pois poida ser este monte de San Martiño ou de Salcedo pois un verdadeiro parque natural para todos os cidadáns que queiran vir a él. Nos, o concepto que esta xunta directiva ten do monte é un concepto un pouquiño máis amplo, non? É un concepto baseado nun conxunto onde se relacione todo, non? O pasado, a arqueoloxía, o presente, o futuro tamén, non? Porque nós dentro das plantacións tamén pensamos no futuro, na sostenibilidade do monte e que este proxecto pois, forma parte de algo máis que vai a completar toda a idea que nós concebimos de que o monte ten que ser algo que forme parte da vida das persoas, sobre todo das persoas que viven na parroquia, non? Porque o monte no seu momento foi algo importante, foi un sustento para toda a xente que vivía aquí, e aínda que agora non sexa, pero que si sexa un referente de esparcimento e un referente incluso tamén económico. Bueno, toda esta xestión deste proxecto multifuncional non sería posible sin a participación activa da veciñanza comuneira, porque se ben en principio costou que asumiran proxectos que lóxicamente eran diseñados sobre papeles e non nos vían feitos, pronto foron capaces de integrarse, de colaborar, de participar en todas as actividades que a Xunta Rectora os convocaba. Podemos citar saídas polo monte periódicas que quedamos en chamar Amigos do Monte, onde se informaba dos traballos e onde se recollían suxestións dos propios veciños do que se podía e debían facer. Tamén outro dos aspectos onde a veciñanza se integrou totalmente é en festexar un día ao ano aqueles traballos, todos os traballos que se facían no monte, cunha festa que lle chamamos Festa da Veciñanza Comuneira, onde participan todas as generacións, os vellos, os máis xóvenes e os menos xóvenes.
Vemos como o monte se vai transformando hasta o punto de que hai veciños que agora empezan a ver cales eran os sitios, os topónimos que naqueles tempos coñecían e que tiñan olvidado ou perdido durante tantos anos. Isto onde estamos agora... A Fonte Lobosa. Non, os solteiros de Retortas. Os solteiros de Retortas eran ali. Non. É que o alto da Fonte Lobosa é para aquí. Sí. Chamábamos os solteiros de Retortas, son solteirinhos que había ali. E ali abaixo, onde era o campo do fútbol vello, os pozos de Rial. Os pozos de Rial. Porque había ali os pozos, me quitaron agua, había que os pozos grandes. Pozos para abaixo, para fincas de millo. Nos pareceu moi importante tamén neste proxecto incorporar un cambio na relación que hasta ali non viña existindo coas distintas entidades da parroquia, coas entidades administrativas, Concello, Diputación, todas estas, e fundamentalmente coa base militar, que, como todos sabedes, pois derivou a mala xestión, a mala relación nun conflito pois que todos coñecen. A nosa preocupación é que eso non podía seguir e fixemos un esforzo desde os responsables da Xunta Rectora de cambiar esa relación. E temos que dicir tamén que por parte dos militares creo que se fixo tamén ese esforzo e actualmente pois hai unha relación totalmente correcta, eu diría pois moi boa, e se mantén os acordos de convenio para as partes, e creo que iso foi fundamental tamén para que a veciñanza pois se integrara na defensa do monte, porque a partir desa nova relación pois entendeu de que o monte se podía xestionar sin enfrentamentos e considerando de que éramos os propietarios e non que había xente aí pois que tiña o monte alugado, como eran os militares, pois podían convivir con eles sin ningún tipo de problema. A comunidade de Montes de Salcedo ten a sorte de estar nunha parroquia na que hai moitísima actividade social. Contamos con varias asociacións de veciños, contamos con asociacións culturais, con club de ciclista, con unha asociación ecoloxista, unha banda de música e con outro tipo de actividades que se desenrolan na parroquia, unha parroquia moi activa. Temos unha parte dos nosos ingresos destinados a colaborar con todas estas entidades parroquiais e, afortunadamente, pois, como digo, temos un montón de asociacións. Dentro desas actividades, cabe destacar en relación á xestión que se fai co monte o club ciclista, que fai probas dentro das instalacións do monte, dos terreos do monte. Temos tamén, agora mesmo, en proxecto facer o campo de fútbol dentro dos terreos comunais. Temos outras actividades que se fan dentro de instalacións ou de terreos cedidos tamén pola comunidade, como é a Casa Verde, na que se fan un montón de actividades culturais e na que se fan tamén concertos e recitais da banda de música. A comunidade de Montes de Salcedo forma parte da Mancomunidade de Pontevedra e forma tamén parte da Organización Galega de Montes, co cual estamos integrados tanto a nivel provincial como a nivel galego, naquelas organizacións que custodian
que defenden e que protexen o monte galego. E para nós é parte fundamental estar aí, formar parte desas asociacións e ter como base fundamental que todos temos un interés común, que é defender o noso monte. Contamos tamén cunha asociación ecologista como é Vai polo Río, que leva moitos anos defendendo a natureza e defendendo o entorno e que colabora tamén con nós, colaboramos tamén con eles, mellor dito, na elaboración a veces de documentos, de libros, de intentar dar a coñecer todo ese rescate, toda esa labor que se fai a prol de cuidar a natureza. Temos tamén outro tipo de axudas para temas específicos, como son as fogueiras de San Xoán, como é o entroido, como é o baile de fin de ano. Salcedo, esas palmas, arriba fuertes, palmas, Ou como é, a partir deste ano, o concurso de murgas, porque consideramos desde a Comunidade de Montes que son festas que non se deben perder, que son actividades culturais que están moi arraigadas na nosa sociedade e coas que queremos colaborar porque é importante manter a nosa cultura e manter as nosas tradicións. Uns dos plans que ten a Comunidade de Montes de Salcedo é a implicación educativa, tanto nos colexios da parroquia como de toda Galicia, noutras entidades como asociacións de profesores, universidades. As actividades que realizamos do monte son de ámbito ambiental e de xestión da Comunidade de Montes e teñen o obxectivo do cuidado e o respeto do monte. Entón realizamos actividades de plantación de especies autóctonas e visitas guiadas polo patrimonio do noso monte e coa visita ás cabanas prehistóricas. E alí realizamos actividades de recolección de follas para que nenos e nenas aprendan a distinguir as árbores, porque unha das formas para distinguir as árbores é coñecer as follas. Entón, repartimos os nenos e nenas en grupos e van buscando follas e logo analizamos, doulles unha ficha impresa e buscamos o tipo de follas para logo identificar que árboles son. Se as follas son lobuladas, se son especies autóctonas, se son especie invasora. Valoramos a implicación didáctica dos xóvenes para que teñan unha continuidade, para que sigan coa labor de cuidado e gusto polo monte, que é necesario, que é o noso patrimonio e que temos que seguir coidándolo e respetando. Esta aventura continúa. O traballo da veciñanza comuneira prol do seu monte non para. Quedan por diante labores de mantemento, abordar novos proxectos, imaginar e facer realidade novos soños para que as vindeiras xeracións herden un monte recuperado, multifuncional e posto en valor, e a eles corresponderá a futura xestión deste legado cultural e natural. Ahora queda seguir coas xeracións que nos releven e vindeiras, que sigan desenvolvendo o proxecto a través de facer un mantemento, un cuidado e unha custodia deste monte comunal, porque temos claro de que se nós cuidamos o monte, el vai cuidar de nós.